E o conflito trasládase agora hacia o galego e é que dende CIGA hoxe en roda de prensa poñían énfasis na situación que se está vivindo, sobre todo con esa enquisa anunciada pola Xunta de Galicia para a elección de idioma en varias asignaturas. Dende a CIGA enténdese que a situación vai máis alá da normalización lingüística e, polo tanto, reivindícase o uso do galego. Por certo, tamén, os profesores non poden dar a súa opinión, eles queren que a vean. Manifestar o noso rexeitamento máis enérxico a este inquérito ilexítimo que o novo Conselleiro de Educación vende a anunciar con respecto á lingua galega. Esta enquisa elaborada pola Consellería de Educación está orientada exclusivamente para justificar de xeito ilexítimo a derrogación do decreto 124/2007 polo que se regula o uso e promoción do galego no sistema educativo. Neste senso, que realmente se pretende con el é que se deixen de impartir en galego as materias que se establecen como de impartición obrigatoria no noso idioma en dito decreto e no Plan Xeral de Normalización Lingüística do 2004. Non debemos esquecer que agora que se fala de buscar consenso no tema de idioma, este consenso xa existía e este conflicto foi creado. O Plan de Normalización Lingüística foi consensuado e aprobado por todos os grupos parlamentarios, sendo o señor Fraga Iribarne, presidente da Xunta, e o señor Núñez Feijóo, deputado. Aínda que a maioría dos pais e nais sinalase opción en galego, estaríamos falando soamente do cumprimento do decreto actualmente en vigor, co que se trata dunha consulta tendenciosa e perversa cara a unha determinada conclusión, a derrogación do decreto, a involución en materia lingüística e a perda do dereito fundamental dos galegos e das galegas de coñecer o seu propio idioma. Os cidadáns da Estrada e toda a comunidade educativa teñen o dereito a saber que estamos ante unha enquisa ilexítima. É unha consulta ilexítima, xa que é unha proposta demagóxica e tendenciosa que pretende legitimar a posicións duns poucos e que non é unha proposta de participación democrática. É ilexítima xa que marxina a opinión do resto de cidadáns de Galiza. Que pasa con todas as persoas que non teñen fillos en idade de escolarización? Non teñen dereito a decidir? Négaselles o dereito a opinar? Non estamos ante un tema que só afecta o sistema educativo como servizo público. O dereito á escolarización, o dereito a aprender galego son cuestións que afectan o conxunto da sociedade, non exclusivamente os pais e as nais. Que acontece tamén cos pais e coas nais que teñen máis dun fillo? Votan doble, votan triple na enquisa. O señor consello terá algo que explicar, digo eu. Estamos ante unha consulta ilexítima que carece de garantías. A Consellería non nos garantiza que cando remate a enquisa, e todo isto remate, coñezamos os resultados reais. Non se garantiza que chegue aos seus destinatarios, pois o procedimento que se establece non ten ningún control democrático e ademais das a entender que se desconfía dos directores, dos profesores e dos equipos de normalización lingüística. Deste xeito, bótase pola borda traballo normalizador e traballo dinamizador, estudios sociolingüísticos elaborados polos profesionais de ensino que ven desprezados deste xeito o seu traballo. Dende a CIGA Ensino manifestamos que este inquérito é ilexítimo na medida en que está encarrilado para facilitar resultados que mesmamente poden contradicir o Estatuto de Autonomía e a Lei de Normalización Lingüística. Ademais, con estes inquéritos, o Conselleiro de Educación incunca a legislación vixente, que establece que a comunicación da administración entre as administracións debe se realizar en lingua galega. O señor conselleiro tamén se salta alegremente a lei de sondaxes que determina como se teñen que facer as cousas. Hai unha lei, a lei de sondaxes, que decide como se fan as sondaxes, marca uns métodos, marca unhas normas. Con estas enquisas non se sabalgar da intimidade das persoas o seu anonimato. Por certo, prohibindo manipulacións deste tipo, que tamén o fai a propia lei. É ilexítimo que se tente manipular deste xeito afogando o dereito irrenunciable a coñecernos o noso idioma propio, dereito que é extensivo a todo o alumnado galego. Os dereitos non poden ser sometidos a consulta. Acaso é lexítimo que a través dunha consulta decidírase destruir o Pórtico da Gloria? Probablemente nestes tempos de crisis, se fixéramos unha consulta entre empresarios da construcción albanés sobre edificar ou non nas Illas Cíes, pois se decidira facer unha macrourbanización nas Illas Cíes. A nosa lingua é patrimonio de todos os galegos e as galegas. Do mesmo xeito que as administracións velan polo noso patrimonio artístico, cultural, natural e xeográfico, non poden permitir que pola obcecación dos poucos se destrúa o Pórtico da Gloria, as dunas de Corrubedo, os montes ou as praias. A administración debe protexer, promover e difundir o galego, non facer omisión dos seus deberes e deixar en máis dos pais e das nais esta responsabilidade.
Con esta enquisa únicamente queren chegar a unha conclusión xa preparada: suprimir o decreto de galego no ensino que está hoxe en vigor, desprezando a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos, incumprindo a Lei de Normalización Lingüística ou o Estatuto de Autonomía. Somos conscientes de que, ante a gravidade destes feitos, os pais e as nais teñen unha responsabilidade enorme encima das súas mans. O profesorado e toda a comunidade educativa en xeral, así como a cidadanía da Estrada e do Deza, deben de ter en conta estas cuestións. A todas as familias que aman a nosa lingua, que non queren ver os seus fillos analfabetos nas linguas dos seus avós, que non queren que o noso idioma desaparezca nos próximos 30 anos, dende a CIGA proponemos o seguinte: proponémoslle nesta enquisa ilexítima marcar a seguinte opción: galego en infantil e FP e todo en galego en primaria e secundaria. Porque desta maneira non estaríamos a indicar que queremos todo en galego, porque iso nesta enquisa non se contempla. Deste xeito só estaríamos marcando que queremos que se cumpla o decreto actual. Decreto actual que marca uns mínimos, un 50% mínimo das asignaturas en galego e un 50% en castelán. Marcar galego, repito, en infantil e FP e todo en galego en primaria e secundaria. Tamén vemos preciso transmitir aos nais e aos pais a necesidade de incluir no apartado de observacións algo do tipo de que, de sexo como meu fillo ou filla, siga recibindo con normalidade un mínimo do 50% das clases en galego e un mínimo do 50% en casteláns. Estou a favor da aplicación do decreto actual de promoción e uso da lingua galega. Antes de rematar, como conclusión, tamén dicir que, para colmo de colmos, desde a CIGA Ensino, lóxicamente somos a federación dentro da CIGA, representante do profesorado, e é asombroso o que está acontecendo, porque estos que nas pasadas eleccións tomaron a bandeira da liberdade lingüística, etc., agora que gobernan rapidamente agardaron, a meteron nun caixón. Agora proíben os mestres opinar, proíben os mestres, os nosos asentes educativos, o cerne do noso ensino público, proíbenlles dar a súa opinión sobre esta enquisa aos pais e as nais. Prohíbeselle tamén defender o decreto actual que está en vigor. Estáselle prohibindo aos mestres que defendan unha lei que está en vigor, que é o decreto de promoción de uso e promoción da lingua galega no ensino. Non poden opinar. O Partido Popular rapidamente agochou a bandeira da liberdade, porque cando non lles convén a liberdade rapidamente a encerran. Dende a CIGA sí que estamos a favor de que o profesorado opine e de que o profesorado faga campaña, e de que faga campaña en contra da lingua galega. Porque para nós a liberdade non é un paraugas que se saca a rúa cando chove. Para nós a liberdade é moito máis que iso. Tamén desde aquí queremos transmitir desde a CIGA Ensino, por favor, que todas as persoas que realmente aman a nosa lingua, que a defendan, porque vendo como están as cousas, francamente, corre perigo de morte.